tede los ollos abertos. Hai que estar cos ollos moi abertos para facer as cousas de cada día. Para xogar, para correr, para camiñar. E se camiñades cos ollos pechados, podedes caer e rolar ou chocar contra unha árbore. Que xa saiu o sol! A espertar! Vaya. Son Tutu! É unha noite fermosa e tranquila. No ceo están a lúa e as estrelas. Na terra todos dormen. E roncan. Quen roncará desa maneira? Un novo día. Aí está o sol. É hora de despertar. Pasa por aí. Vaya, parece que hai alguén que quere seguir dormindo. Por aí chega Tutu. Seguro que ven despertar a Nina. Bo día, Nina. Esa é Nina. Sí, Tutu, é Nina, aínda que non o pareza. Nina, esperta, que xa é día. A pequena Nina está dormindo con forza, Tutu. Con moita forza. Mira, Tutu, Rafa tamén está esperto. Swing, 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 swing. Bo día, Rafa. Bo día, Tutu. Que é iso? Pois é a Nina. Nina. Nina, sí. Xa ves, Rafa. Nina non ten moitas ganas de erguerse hoxe. Nina, arriba. Veña, Nina, esperta. Nina. Nina non quere sair da cama, amigos. Que imos facer? Unha, dúas, tres. Swing, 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 swing. Brum, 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 brum. Brum, brum, brum. Swing, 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 swing. Swing, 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 swing. Brum, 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 brum. Boa idea, Rafa. Agora as ventás da casa de Nina están abertas e pode entrar o sol. Brum, brum. Swing, swing, swing. Aire. Deixa-o estar, Rafa. Non funciona. Nina dorme moito máis a gusto coa caloriña do sol dándolle na cara. Parece que Tutu tamén tivo unha idea. Onde irá? Ah, un biberón. Estupendo. E o leite estará no seu punto. A ver, prova o ti.
Está ben, está moi ben. Pois, agora imos ver se Nina ten fame. Sí. Tes razón, Nina. A mellor maneira de despertar é cun bo almorzo. Respira, Nina, que vas a afogar. Madalina. Gracias. Que hai fame, Nina? Pois eu tamén quero almorzar. Ai. Que ti tamén tes fame, non, Rafa? Grazas. Agora todos tede o voso almorzo. É unha boa maneira de empezar o día. Oh. É incrible como unha pulga tan pequena pode facer ruídos tan grandes. Que aproveite, Nina. Que aproveite.